Hola, bons días. Estamos outra vez de novo para falar do IBI, que é un tema últimamente actual, sempre, xa desde fai tantos anos. E agora, bueno, vai tratar Magariños, que é o que entende, o experto nos temas. Bueno, o problema principal, eso, unha vez que se quitou a bonificación, que funcionaba tamén, que non tiña problema ningún. Agora se está rebuscando unha forma de rebaixar o importe a pagar polos veciños e parecenos pouco peligroso de subir o valor catastral ahora mismo, cando consideramos que está moi alto en determinadas zonas, ou en casi todas, nos parece moi peligroso neste momento. Bueno, como xa dixemos cando nos presentara o grupo de goberno na Comisión de Facenda a súa proposta para rebaixar os valores do IBI, nos xa dixemos ali que nos parecía perigosa esa postura, que non nos íbamos a opoñer a ningunha postura que beneficiara aos veciños, pero, bueno, feito un análisis concienciudo do que implica esta medida e do que son os valores catastrais no noso Concello, vámonos a opoñer taxantemente a esta medida. O Goberno vai contar con o noso apoio para que se lle suba os valores catastrais. Facendo un análisis de valores catastrais, sobre todo no casco urbano, que é onde hai casos sangrantes, o mellor do caso que se nos presentou foi que o valor catastral dunha propiedade representaba o 40% do valor de mercado. Xa digo, foi o mellor dos casos nunha edificación nova. Pero presentáronse nos casos onde o valor catastral representaba o 70% do valor de mercado, de piso comprado fai un ano. O 70%, cando o valor catastral, a propia lei o di, ten que ser o 50%. Non atopamos ningún caso onde se dera esta cuestión. Hai casos onde, por exemplo, no centro da estrada, toda, como chama o goberno, a milla de oro, que ahora xa descubrimos porque se chama milla de oro, chamase a milla de oro porque os veciños teñen que pagar polas súas propiedades como se tuveran ouro, non realmente porque sexa polo que xenere, onde nos atopamos cunha gran cantidad de casas que neste momento o plan xeral, as catálogas son edificios catalogados, edificios que contan con protección no plan xeral, pero que están tributando como se puderan construir 6-7 alturas. E claro, atopamos valores disparatados. Atopamos valores que casi son, en comparación, pídolle a calquera, que é moi fácil consultar as páxinas web que se poden atopar por aí de venta de propiedades inmobiliarias, onde é moi fácil comparar o que está sendo nestes momentos o valor inmobiliario da estrada. Me chamou a atención, non vou dicir a zona na que está, un piso que as sucesivas baixadas de precio é un piso que está no centro, en este momento está en 57.000 euros. En 57.000 euros no centro da estrada. É casi o mesmo valor catastral que ten algún edificio, algunha vivenda dos anos 60, onde non hai ascensor, onde non hai calefacción, e que está cara á Avenida de América. Dice, bueno, pero onde... Isto que é unha cousa absurda. E así todo, o goberno se plantexa subir o 10% o valor das propiedades inmobiliarias. É un absurdo que non ten traza. Porque neste momento a medida do 0,6, teóricamente, é unha medida temporal, que, según o goberno, no ano 2015, deixará de 0,06, pero non di cal vai a ser a nova taxa impositiva. Que garantías hai de que non se manteña no 0,6? Co cual, bueno, aos veciños lle podemos facer un favor, vamos, que lle subamos o 10% o valor da súa propiedade e despois que lle estemos cobrando o 0,6 podemos atopar con cuestións graves. Temos comparado valor de catastro con respecto ao valor de mercado na capital de provincia, en Pontevedra, de varias propiedades, e está sobre o 25%. O valor de catastro
con respecto ao valor de mercado. E aquí xe digo, aquí nos atopamos con situacións onde está entre o 60 e o 70%. Bueno, pero unha cousa completamente absurda. O Concello parte dun erro, se escuda en que non é necesaria a ponencia de valores ou de que están ben, en que as revisións catastrais que se están facendo aos veciños e veciñas que fixeron reformas nas súas casas, ahora se lle están disparando. Outro día me reconocía o propio Concelleiro de Facenda que efectivamente se estaban facendo estas revisións, pero con respecto á ponencia de valores do ano 97. Por eso se dispara. Estivemos analizando, non fai unha hora, unha destas revisións catastrais, onde según catastro a propiedade de unha veciña estaba valorada en casi 140.000 euros, unha casa, que se reformou ahora, pero que é dos anos 80, coincidíamos con outra persona que era coñecedora dunha casa que se vendía, el non definía como pazo, pero que era unha señora casa con 9.000 metros de terrenos ao redor, que se vendía por 180.000. Unha casa nova, o sea, recién reformada. O sea, eso é a realidade do mercado. Esa é a realidade do mercado. Podemos atopar propiedades, casas no entorno todo esta urbanizable que se vaya detrás de Correos e por aí, hai algunha que atopei onte, casa de dos pisos, baixo, creo que eran 500 e algo metros, varias habitacións, varios baños, 900 metros de terreo, parte deles edificables, 900 metros edificables, como queda ahora co plan xeral. Precio de venta en páxina web 365.000 euros. Atopamos casas onde o único que son, unha casa bella, reformada, 2 pisos, un baixo, pero que pode chegar o conxunto a 300 metros cuadrados, non máis, 400 poñamos de valor medio millón de euros. Como dicía o propietario de vivenda, se me dan os medio millón de euros, que me leven a casa. Que me leven a casa. Todo isto por qué? Este novo valor que ten agora é porque se lle fixo con respecto, fixo unha reforma e se lle aplicou os criterios do ano 97, que é o erro que está partindo o goberno, como xa dixen, o outro día reconocía o Concello de Facenda. As revisións se fan con respecto ao ano 97, se lle aplica os coeficientes de incremento de valor e se lle reducen unha serie de coeficientes que ten que se fixeron na ponencia de valores en función da idade, eso pasa a ano cero, entón claro, como se fora un edificio novo. O sea, que neste momento o preguecido se vende por 2,5 millóns de euros, tamén se pode consultar en páxina web, está aí as ventas ao público. É o preguecido, moitos metros de terreno alrededor e un pazo, unha edificación do 1500 e algo, se non me lembra mal o que leí nesta páxina web. E iso é a realidade inmobiliaria do noso Concello. E o Goberno Municipal plantexa como gran solución aínda subir o 10% o valor destas propiedades. É un absurdo que non nos leva a ningún lado. Da mesma maneira que se interpreta a lei para subir este valor inmobiliario, se pode interpretar a lei para baixar este valor inmobiliario. Xa digo, todos os edificios que están catalogados, neste momento, baixa o seu valor inmobiliario con respecto ao que estaba na ponencia de valores do 97. Xa se poden interpretar por aí. Hai moitas zonas que onde xa non se pode construir máis, está completamente colmatado, o valor inmobiliario é outro. Da mesma maneira que se interpreta a lei para subir o 10% de valor, tamén que se interpreta a lei para baixalo. A lei tamén permite facer isto. Se se fai hacia un lado, que se faga hacia outro. Porque xa digo, podemos atoparnos na situación de que subimos o 10% e ao final se quede a tasa impositiva nun 0,6, ou ainda que non sexa nun 0,6, que quede nun 0,5 ou nun 0,55, e podemos atoparnos cunha situación moi grave. Moi grave. O Goberno do Partido Popular está tomando esta medida porque simplemente ten medo ás eleccións municipais. Entonces é unha medida electoralista de cara. E está claro, son 2 anos, todo no 2015 que cando son as eleccións, o está facendo de cara ás eleccións municipais. Non está tomando esta medida para solucionarlle os problemas aos veciños. Para solucionarlle os problemas aos veciños, por un lado está o que nos propoñemos, derogar o acordo plenario onde se suprimía
a bonificación do 37,5% e tomar un novo acordo que sería bonificar esta subida do tipo impositivo. Subida bestial e un auténtico roubo na situación en que estamos aos veciños e veciñas da Estrada. Ou senón que se estudie outra posibilidade. Xa dicimos, nos aquí lle ofrecemos outra, como pode ser estudiar baixar o valor das propiedades inmobiliarias. Se eles estudian que se sube, que se baixe, que sería o máis lógico. E desde logo que se empece xa ca ponencia de valores. Canto máis estamos analizando a realidade do mercado inmobiliario e os recibos do IBI, máis vemos que non queda outra que realizar a ponencia de valores. Si somos conscientes, e aí onde realmente ten medo o Partido Popular, de que no rural si vai a haber subidas, porque hai situacións onde hai casas moi boas que están tributando como se foran definidas como chabolas, igual me parece exagerado, pero están tributando moi pouco, e iso que realmente ten medo o Partido Popular, o coste electoral que lle vai a ter no rural, porque desde logo no casco urbano non, porque é auténticamente desfasado a realidade coa que a realidade que nos quere facer o catastro.